A reunión desta mañá co xefe territorial de Educación en Pontevedra serviu ás familias do Colexio da Lomba para confirmar os peores anuncios. O centro perderá unha das 3 liñas de cuarto de infantil coas que contaba. Será en concreto unha das 2 liñas que tiña o centro principal. E nos o que lle solicitamos por activa por pasiva xa dende varios anos era unha reunión con eles para saber cales son os seus plans co centro, porque nos non queremos que supriman nin esa línea educativa, nin supriman profesorado, porque sempre reclamamos que estamos cortos de profesorado e agora nos suprimen persoal. Así, no Colexio da Lomba haberá unha clase con 18 nenos, un deles con necesidades educativas especiais. No caso do anexo, manterase unha única aula con 8 alumnos. Estamos por debaixo de ratio, como din eles. Consideramos que para unha calidade educativa maior, canto menor número de alumnos por docente, pois tamén se lle pode dar unha atención máis individualizada. Que pasa co tema ratio? Que, dende a Consellería parece que se quere sempre estar xusto no ratio en todas as aulas e nos consideramos eso negativo ou perxudicial para os nenos. Pero as malas novas para as familias non quedaron aí. Pérez Ares confirmoulles a supresión xa anunciada dunha praza de docente de educación infantil. O centro perderá tamén unha de docente de apoio de audición e linguaxe. Pasarían a ser 2, tendo en conta que unha delas atende tamén a Escola Unitaria de Aralde. A supresión de líneas educativas tamén vai en contra do cálculo de profesorado de apoio educativo, que no noso centro é moi importante porque casi un cuarto do alumnado ten necesidades específicas ou especiais e creemos que non está debidamente atendido, non hai persoal suficiente para atendelo e como ese cálculo de profesorado faise número de aulas abertas por centro, pois suprimir líneas afecta negativamente ese cálculo. Os representantes das AMPAs da Lomba e do seu anexo saíron da reunión lamentando a falta de vontade negociadora por parte de Educación. Non houbo opción, din, de agardar o curso que ven para aplicar estes recortes e facelo de xeito coordinado. Tamén sentense enganados ao anunciar estes cambios tralo período de matriculación. Creemos que é precipitado e despois creemos que isto non se pode facer despois das matriculacións pechadas. É dicir, ti cando fas as matriculacións estás ofertándolle unha serie de condicións ás familias que se queran matricular nos centros e agora estáslle cambiando, unha vez que se pechan o período de matriculacións, estáslle cambiando as condicións. Tralo encontro de hoxe, as familias xa anunciaron que manterán as movilizacións. Polo de momento, pensan levar as súas protestas ao pleno de Vilagarcía. Ademais, o BNG xa lles trasladou que presentou varias iniciativas no Parlamento de Galicia ao respecto. Tamén están a estudar a convocatoria dunha concentración na Vila Vilagarcía.